Benvidos a Cinefilia. Hoxe abrimos o noso programa co espazo dedicado aos oficios do cinema. Hoxe falaremos do montador. Despois de preguntar se a xente sabe que fai un montador, escoitaremos un videomensaxe dun profesional de luxo, Juan Galiñanes. Galiñanes ten unha longa traxectoria como montador e tamén será o montador da nova serie de Netflix producida por Vaca Films, O desorden que deixas, que se está a rodar en Ourense. Pues el tema de la escena y tal, ¿no? Igual, montar la escena. Con los personajes, o sea, situación. con los protagonistas, Sí. los actores y así. Igual, no sé, non sabría decirte seguro. Eu creo que un montador é unha persoa que dedicase a preparar os, non sei, as esteas, por exemplo, non sei, os decorados, non sei, la verdad. Un montador. Home, por coherencia da linguaxe, supoño que monta o escenario, prepara o escenario, pero non sei se está ben ou... Eu, por coherencia da linguaxe, creo que monta o escenario, prepara o que é o escenario, pon a música e todo eso. O montador. E une as escenas, non? Para crear o que sería a imaxe final, é dicir, a película final como quedaría, o corto ou o que sexa. É dicir, encárgase como de pois, montalo todo como digo o propio nome. Pois sí, non? Ao mellor o resultado final que se ve, non sei, a edición do vídeo e todo eso. Non teño moita idea. Es el que une las diferentes partes de la película y encaja la película realmente, porque las escenas no están grabadas separadas, así, entiendo yo. Montador, en postproducción penso que trata de ordenar as tomas e así, tal vez. Nin ideas, penso que eso. Eu penso o mismo. Ou senón, un montador trata de montar as escenas e os escenarios, non sei. Eso ten máis sentido. Sí, penso que sí, penso que sí. Un montador, pois supoño que será o que prepara os decorados, o entorno onde van gravar as escenas e demais, supoño. O montador, sí, unha vez que lle pasan o material todo grabado, non? Como corta, monta e todo isto, non? Teño entendido, vamos. O montador, bueno, supoño que é o que colle os diferentes clips, se dedica a montar un clip e outro para que teña sentido, bueno, o que fala co director e con a persona que un pouco xestiona un pouco a película. Montador entiendo que es el que coge los brutos y los corta y los va encajando para que todo cuadre. Hola, ¿qué tal? Vou intentar explicarvos aquí en 2 minutiños, a ver se o consigo, en que consiste o proceso de montaxe nunha película. Nunha serie ou en calquera traballo de ficción audiovisual. Básicamente o traballo de montador consiste en xuntar todos aqueles planos que veñen da rodaxe de maneira que consigamos contar a historia que estaba no guión. Algo tan sinxelo como isto, logo evidentemente non o é tanto, pero basicamente é iso. Nos recibimos os materiais co vídeo por un lado e o audio polo outro. Temos que xuntar as dúas cousas para que se correspondan o vídeo co audio. Esta é a parte máis coñazo, a verdad. E despois o que facemos é ir xuntando cada un deses planos nunha liña de tempo na que vamos a construir esa especie de gran puzzle que finalmente é o que é unha película. Cada un deses planos, como sabedes, pois en rodaxe se consiguen despois dunha chea de tomas
ata que o director de foto, bueno, todo o equipo consideran que xa teñen o material necesario para contar a historia con cada un deses planos. E todo ese material, todos eses planos e todas esas tomas nos chegan os montadores. E os montadores temos que revisar todo o material, non só a última toma ou a toma que o director considera que é a boa, senón todo o material porque moitas veces, case sempre, se utilizan partes de todas as tomas que se gravan. É moi habitual que ocorra que en rodaxe pois te poidas encariñar con material ben porque pois todo o mundo se emocionou nunha toma en concreto ou porque foi un plano que costou moitísimo, que foi carísimo, que por condicións meteorolóxicas ou o que sexa foi moi difícil de rodar e ao mellor pois te podes encariñar con ese material, non? Os montadores, digamos que temos que estar por riba de todo iso, ser obxectivos, e o único que nos importa é se o que hai no plano que estamos a ver se transmite ou non transmite o que queremos, non? Así que nós o que facemos é escoller todo ese material, o mellor material, xuntalo, e rematar pois de contar a historia en imaxes. Eu entendo que de alguna maneira o que facemos é rematar de escribir o guión na sala de montaxe. Contaríamos máis, pero que xa me paso de tempo, así que espero que vos quedara un pouquiño claro isto que facemos os montadores. Chao! Voltamos ao plató de Cinefilia. Hoxe temos aquí unha invitada especial, a actriz Isabel Risco. Que tal, Isabel? Hola, moi boa tarde, Simone. Un placer estar aquí con todas e todos vos. E a verdade é que o sangue tira. Sí. Pois ti és unha actriz que, bueno, se reparte entre televisión, cinema, teatro tamén. Eu creo que encarnas moi bien o concepto que en inglés se dice moi bien de actuar, no? Play, no? Ou en francés tamén jouer, no? Eu creo que ti xogas un pouco tamén, no? E disfrutas cando faz o teu traballo, no? Eso transmites moi ben ao espectador, no? Eso creo que esa enerxía que tes sempre consigues transmitirla, no? Moitas grazas, Simone, por velo así. A verdade é que esas dúas palabras, play e jouer, son palabras que describen moi ben a práctica teatral, a práctica da interpretación, porque en realidade xogas, é un xogo, o xogo dramático, o xogo da interpretación, xogas a ser quen non és, ou moitas veces tamén aportando do que ti tes ou do que ti és, mas sí que é moi bonito o feito de xogar, e agradezo moito que me digas que son quen de transmitilo, porque iso é o obxectivo. Non sei se o consigo ou non, mas desde logo ese é o obxectivo, e sí que o teu goce, o teu disfrute cando o faz, é o que tes que intentar facer chegar a xente, o público, pero tamén o público dá moita enerxía, esa enerxía é fundamental, entón sempre se dixo, non? É fundamental e importantísimo que o público é o máis importante. Entón, debeste ao público, pero non por unha cuestión ególatra nin nada diso, é porque é un oficio que se debe ao público, e o público dá moita enerxía e dá esa ansia, ese combustible que é inesgotable. Agora en teatro estás traballando nun novo proxecto para o público, inspirado sobre unha novela de María Solar. Fálanos un pouco deste novo proxecto. Pois a verdade é que é un proxecto que é moi ilusionante e interesantísimo para min. Xa non só porque creo que a novela de María Solar, Os nenos da varíola, é unha novela que neste momento de feito é un bestseller, é unha novela moi doada de ler para todas as idades, para todos os públicos, e que ademais recolle un fito histórico da medicina mundial que é case descoñecido e que saiu de aquí, en concreto da Coruña. E eu, ademais, teño que dicir que estudei no instituto, pasei a adolescencia, esa parte da vida tan fundamental no teu desenvolvemento, en Zalaeta, o Instituto Zalaeta, que xusto é onde estaba o hospicio e o hospital, onde xurdiu todo. Eses nenos, son nenos, non houbo nenas, que foron naquela expedición a América, levando o virus da varíola inoculado no seu corpo, o que supuxo a erradicación da varíola. E iso saiu dende a Coruña a partir do ano 1803, é un fito na medicina mundial, mas tamén é certo que é moi importante nesta historia a figura de Isabel Zendal. Isabel Zendal foi a primeira
muller enfermeira en labor humanitaria. Así que temos aquí un fito histórico para a medicina mundial que supuxo unha revolución e tamén para as mulleres, e daquela é moi ilusionante poder participar neste proxecto que leva a cabo a compañía Pérez e Fernández, que é unha compañía de Coruña, e agora neste proxecto pois dá un paso máis para diante. Ti traballaches tamén moito en televisión, en series como Padre Casares, en máis programas tamén a Air Galicia, en Turrilandia tamén. Cal é o persoaxe que máis recordas con máis cariño de todos estos que interpretaches? Pois é que tiven a sorte tiven a sorte de poder xogar moitos personaxes, e dos personaxes así de televisión, aparte de que a miña primeira experiencia televisiva foi, mentre eu viña tamén dun entorno teatral máis ben do clown, sobre todo do clown, ainda que estudei pedagogía teatral, pero sí que o clown para min é fundamental e importante, pero a primeira vez que tiven que coller contacto con un produto audiovisual foi nunha serie, que era a primeira serie dramática e realista que se facía na TVG, despois de Mareas Vivas, que tamén era realista, que pasa que era máis suave, neste caso era unha serie máis dramática, que era Vida por diante, entón tiña que facer dunha rapaza que era perruqueira, era así a primeira vez enfrontarme a un personaxe que ademais o que había que facer era unha serie moi real, eran mariñeiros que naufragaban, era contar a historia e a vida das familias e das persoas que viven ao redor do mar, pois foi un impacto para min, pero foi unha experiencia que agradezo moito poder ter vivido. E logo, en Air Galicia, por exemplo, hubo varios personaxes cos que me identifico moito, sexa porque gocei moito xogándos ou polo que for, non? Pero, por exemplo, hai un que era Betty, que era a rapaza que compartía botellón con Costolla, con Marcos Pereiro, como eran personaxes tan libres, tan así botados para diante, que dicían o que lles petaba, moi gamberros e moi teenagers, moi punkis tamén, pois teño sempre un recordo maravilloso de Betty e Costolla. Costolla e Betty, sen ela non existe el, sen el non existe ela. Pois, Isabel, antes de seguir con a nosa conversa, moi interesante, por suposto, imos ver unha reportaxe que fixemos en Cinefilia sobre a celebración da caída dos 30 anos do Muro de Berlín. Entón, imos a ver como o cinema retratou o Muro de Berlín. E a voltamos con a nosa fala. Moi interesante o tema, Tiene casi 20 años y ya está cansado de soñar, pero tras la frontera está su hogar, su mundo y su ciudad. O 13 de agosto do 1961, a Alemanha do Oeste erixía o Muro de Berlín, unha barreira de cemento armado de máis de 3 metros de altura para dividir a cidade entre a parte occidental e a soviética. Cando o 9 de novembro do 1989 se demoleu, o evento foi recibido con entusiasmo por parte de case todo o mundo. Pasaron 30 anos, pero aquela barreira física e mental segue vivindo no imaginario europeo, tamén cinematográfico. Esta tarde ha caído el muro de Berlín. Mamá seguía durmiendo. Pero es una pena que tu madre no pueda verlo. Tal vez sea mejor así. Todo en lo que ella creía ha desaparecido en unos meses. ¿Me oyes? Es un milagro que su madre haya despertado. Hay que protegerla de cualquier situación que pueda afectarla. ¿Como esto? No filme Goodbye Lenin, do 2003, contase máis directamente o trauma relacionado coa caída do muro, aínda que en clave de comedia. O director Wolfgang Becker relata a historia dunha nai que uns días antes da caída do muro entra en coma. Cando desperta, 8 meses despois, Alex, o seu fillo, fará o posible xunto cos seus amigos e familiares para que a muller non se entere do que está a pasar na Alemanha reunificada e capitalista. Goodbye Lenin é un filme brillante, cunha componente didáctica. Consegue contar os acontecementos históricos baixo os diferentes puntos de vista, tamén xeracionais. E grazas a unhas boas actuacións, en especial de Daniel Brühl. De feito, este foi o filme que deu a coñecer o actor a nivel internacional. Las manos debajo de los muslos. Outra película que retrata o antes e o despois da caída do muro é A vida dos outros, obra primeira de Henkel von Donnersmarck.
O filme conta a transformación interior dun capitán da Stasi na Berlín Oeste nos mediados dos 80. Ao principio, o protagonista ten que cumprir coas súas obrigacións, pero despois a súa misión vai cambiar de obxectivo. A vida dos outros é un drama que se move dentro do xénero do thriller. Aquí, o muro non é soamente físico, é sobre todo unha barreira ideolóxica e mental. Está diciendo lo mismo. Exactamente lo mismo, palabra por palabra. Quienes dicen la verdad... Henry Arnold é un actor alemán que naceu o día que foi erixido o muro. Na serie Heimat de Edgar Rice interpreta o persoaxe de Hermann. En Heimat 3, o día da caída do muro, Hermann e Clarissa están na cama facendo o amor. Unha clara metáfora das paixóns e dos sentimentos que naquel día volven a resurxir e a expresarse. Hai outras películas que contaron a Guerra Fría e a cidade partida en dous, como O espía que surxou do frío, de Martin Ritt, do 1965, A cortina rasgada, de Alfred Hitchcock, do 1966, ou O ceo sobre Berlín, de Wim Wenders. Este último volvió a estrearse durante uns días para celebrar os 30 anos da caída do muro. Ti te acordas, Isabel, cando caiu o muro de Berlín, que estabas a facer ese día ou non? Acórdome así, non vagamente, porque foi un fito tamén moi importante para a historia de Europa. Eu recordo que debía estar na casa, sí, non estaba na casa, vendo a televisión e vendo como caía o muro. Decía, mi madriña, que rápido cae isto, que barbaridade, non lles fai falta nin un martelo percutor. Eu recordo que miña nai, de feito, comentaba iso, dicía, uno se está caendo demasiado rápido. Probablemente non lle faltaba razón, pero sí que recordo que estábamos vendo a televisión daquela, eu creo que fora contra a última hora da tarde ou contra a noite, por aí, contra a noitiña, que fora que cando caera, pois debería estar ceando, desde logo estaba vendo a televisión porque estaba vendo as imaxes. E a verdade é que o tema de Berlín, da caída do muro de Berlín, todo iso parece un tema moi interesante, o da RDA, RFA, toda esa comunicación, toda esa historia, o que nos mostraron dunha banda, o que non sabíamos da outra, pero é moi interesante, e agora todo o cine e as series que xurdiron a partir dese tema interésame moito e gustame moito, e as que mostráchedes moi interesantes. Sí, sí. Ti eres unha actriz tamén moi comprometida coa cultura galega, con Galicia. Hai persoaxes que interpretaste no teatro, por exemplo, eu lembrome de Naviza Girl, por exemplo, ou no espectáculo Furancho tamén. Como surxeron esos persoaxes e como funcionaron tamén a nivel moi ben, non? A ver, Naviza Girl, a verdade é que se a deixas podría tirar un muro de granito ou un muro de contención. Naviza Girl xurdiu tamén pola necesidade que, claro, da situación na cultura e tal, de situación xeral, social e económica, de que tiñas que facer un espectáculo unipersoal. A mí gusta moito máis traballar en grupo, en compañía, cando menos. Mas a necesidade é así, e xurdiu a partir de aí. E tamén, eu, pola miña parte, da necesidade de reivindicar a esas mulleres rurais, esas mulleres, sexan da costa ou do interior, non me importa, porque creo que son importantísimas, é un pilar fundamental non só na cultura, sino no desenvolvemento e na economía galega, e ademais, cando me refiro a cultura, refírome a todo o máis amplo concepto da cultura. Era reivindicar e poñer en valor esas mulleres tamén. Entón, ese carácter bravo, ese carácter que aparentemente non lle tem medo a nada. Sempre desde o maior respeto e admiración absoluta a todas esas mulleres. E logo Furancho xurdiu a partir dunha gala de presentación dos premios María Casares, dos premios galegos de teatro, e a partir desa gala, despois, pensamos, por que non aproveitar este material? E a compañía Ibuprofeno Teatro, que é quen produce o espectáculo, pois decidiu aproveitar ese material e engadir máis, claro, para facer xa unha peza de teatro en condicións, sempre facendo unha metáfora que por unha banda era a situación do teatro, que segue sendo a mesma a día de hoxe, do teatro galego, e a maiores tamén unha metáfora do país e da situación do país. De feito, desde que se produciu a obra, que ainda segue en cartel, non? Ainda temos bolos polo momento, pois que xa pasaron anos, segue de actualidade, é dicir, non caducou. Eu, de verdade, as veces cando ven a data de caducidade en algúns produtos, eu
comos, porque ao final non sentan tan mal, están aínda vixentes. Sí, E sí, iso que lle pasa ao Furancho, que segue vixente a día de hoxe. Pois moi ben, Sí, alégrame moito. De verdade que o espectáculo eu tamén fun a velo e merece a pena, e merece a pena volver a verlo E tamén. tamén importantísimo no espectáculo a banda sonora e a música de Radio Cos. Dá aí un ritmo e dá unha armonía a todo e envolve o espectáculo e o mundo do Furancho, esa atmósfera furancheira, envolve a moi ben, sí, é fundamental. E con respecto ás veces que interpretastes persoaxes, bueno, te interpretaste a ti misma en realidad en algunhas ocasións Sí, tamén, de feito non? na Bizaguel en moitas cuestións son eu arrebatada Pero eu completamente. penso, por exemplo, en Peter Brandon tamén, que interpretas a ti mismo Sí. na webserie, Sí. non? Ou tamén en Pelerinaxes tamén, que Sí. ese discurso en Ortigueira, non? Tamén. Agradecerse moito, aproveito unha outra vez para decircho, Simone, agradecerche moitísimo darme esa oportunidade, porque ademais de que creo que é como xa de xustiza histórica, ademais poder facelo, que me deixases que me deses esa oportunidade, que me deixases facelo, non? Creo que ademais, pois eso, pois por xustiza histórica, algo que non se puido facer, que estivo censurado e vetado, pois podelo facer, aínda que pasasen moitos anos. Foi unha experiencia maravillosa. Ademais, creo recordar que cando gravamos, xusto era o mesmo día que Sí, sí. no que non se lles permitira, no que a Vicente Risco non se lle permitira decir aquel discurso. O sea, increíble, unha conexión telúrica espectacular. Pues, Non sei de non como verdad que nos sí. saltaron chispas. De verdad que sí. Pois, Isabel, o tempo a nosa disposición xa rematou, así que bueno, moitas gracias por estar connosco e compartir connosco as túas experiencias profesionais. Moitísimas grazas a vos e grazas por traerme aquí a estas terras saurienses. Unha maravilla, porque xa vos dixen como ao comezo, o sangue tira. Tras tanto, imos repasar a carteleira do cinema comercial. Ata a semana que ven, entón, buona visione. Cuando era pequeño, había un lugar. Un lugar oscuro. Lo cerraron. Dejaron que se pudriera. Cando se estreou O Resplandor no 1980, Stephen King non tivo propiamente palabras de eloxio sobre a versión cinematográfica de Kubrick. Agora chega Doctor Sueño, de Mike Flanagan, outro filme baseado en parte sobre a novela de King, pero que pretende ser o sequel do filme de Kubrick. Para venir tan al norte. ¿Estás huyendo de algo? Flanagan conta a historia de Danny Torrance e da súa convivencia co don do Resplandor, anos despois de sobrevivir aos feitos terroríficos do Overlook Hotel. Doctor Sueño, nos seus 151 minutos, no seu plantexamento estético e argumental, ten certa graza se claramente o distanciamos do traballo de Kubrick. Porque queda casi imposible non sorrir ao ver aparecer o dobre de Jack Nicholson e outros improbables persoaxes e fantasmas que animan este filme. Pero o terror, como diría King, aínda que este filme finalmente lle guste, é outra cousa. Esa gente hace daño a los que son como nosotros. Frank Sheeran. Am I saying that right? Yeah, you said right. Under the contract, management can only fire a driver on very specific charges. So, you ever show up late? No. Do you have any moving violations? No. Do you drink on the job? No. You ever hit anybody? On a job? Yeah. I don't think so. All right, then. We don't have nothing to worry about. Chega ás carteleiras dunhas pocas salas comerciais e en versión original subtitulada o último filme de Martin Scorsese, O Irlandés, producido por Netflix. Quizais sexa a epopea definitiva sobre a criminalidade organizada de orixe italiana nos Estados Unidos. O Irlandés inspírase no libro de Charles Brandt sobre a desaparición do sindicalista Jimmy Hoffa, que foi un dos homes máis poderosos dos Estados Unidos a mediados do siglo pasado. O narrador e protagonista é Frank Sheeran, interpretado por Robert De Niro, un veterano da Segunda Guerra Mundial, estafador e sicario que traballou con algunhas das figuras máis destacadas da mafia do século XX. Sheeran foi directamente relacionado coa desaparición de Hoffa tamén. Scorsese reúne o xa citado Robert De Niro, a Al Pacino, a Joe Pesci, a Harvey Keitel e a moitos máis grandes actores.
O filme, que dura alrededor de 3 horas y media, podría definirse como un descomunal enorme fresco da antistoria, una homenaxe do director a súa filmografía e a toda unha vida dedicada ao cinema. O caso ocupa tamén unha parte importante do filme, e a parte máis melancólica, decadente, e que vira facía un desenlace inesperado. Una mención especial merece a banda sonora supervisada por Robbie Robertson, un músico que traballa habitualmente con Scorsese. Dende o blues ao rockabilly, pasando polos ritmos latinos, os temas acompañan magnificamente este último gran traballo do director de Nova York. Scorsese, fillo de emigrantes italianos, de pequeno quería ser cura o gángster, y acabó convirtiéndose en un bendito director de cine que supo contar a alma en blanco y negro dos mafiosos do crimen organizado. In this country who didn't know who Jimmy Hoffa was. Get the gun out of his hand! You always charge a guy with a gun. With a knife, you run away. So you charge with a gun, with a knife, you run.